Fica coa bola presenta outro repaso da actualidade do noso fútbol. Benvidos e benvidas unha semana máis a un novo directo de Fica coa bola. A actualidade manda acaba de pendurar o Boiro unha súa primeira fichaxe. Mateo Lago, procedente do Vilalonga, pescan na preferente os de José Tizón, así que así comezamos este repaso da actualidade para falar do noso fútbol. Así que o primeiro de todo é saudar o que máis sabe do noso fútbol, que é Antón Vieites. Hola Antón, que tal, moi boas? Pero ni moitísimo menos, son o que máis sabe, vamos, de que vamos. A ver, lemos un pouco o chat e xa está por aí Jatalín, dixo boas noites, tamén Bol, que preguntou se íamos falar dos actos vandálicos de Riazor, nada máis lonxe da realidade, tamén Roberto Carlos, que dixo hoxe non pasará desapercibido o gran partido feito polo Antela contra o Betanzos na Moreira, dende logo que non vai pasar desapercibido, porque imos ter un proto da Antela, xa son 39 xornadas sen perder no estadio da Moreira de Xinzo de Limia, sí señor, aí é nada. Así que, dito isto, grazas a todos por acompañarnos un lunes máis, e o primeiro... falar do tribunerismo de Antón Vieites. Non é tribunerismo, no, vamos a ver. É que isto ven de lonxe, de que sacaron a camiseta especial. Ensina, presume un pouco, non? Presume, a ver. Atlético Arteixo, ascenso a segunda federación, playoff, por detrás o por amizade, non me vou dar a volta, todos os nomes de todos os que están, os que pasaron, espectacular. E isto ven de que eu, cando sacaron a camiseta, escribinlle aí algún do Arteixo, podes decir a Diego Lamas, que lle dixen, buah, tremenda, habrá que pillar unha, tal, non sei que. E dixo, xa collo eu, agasallo, entón, lóxicamente, se un agasallo, hai que lucila aquí, e que mellor, que co convidado que temos, e que mellor que a historia que está a facer este club esta tempada. Así é, remontou o Atlético Arteixo o gol de par en Ponte dos Brozos, cos tantos de JS, golazo de Adri Otero, e colle vantaxe para o partido de volta. Hai xente dicindo que estás gafando un pouco o Atlético Arteixo na volta. Imos lle preguntar ao seu míster. Hola, Posi, que tal, moi boas? Hola, que tal? Boas noites. Que che parece primeiro o de poñer a Cami? É tribunerismo ou non é tribunerismo? No, porque sei que o domingo se vai a San Lázaro tamén a vai levar, entón non hai problema. Nada máis longe da realidade. O domingo vou, se vai non, vou ir, 100%, confirmado. Perfecto. Espero verche con ela, entón. Que vaya tempada, é tremendo ese poder da amizade. É a pregunta máis clásica que lle poden facer a Posi, pero eu creo que cando firmas no Atlético Arteixo se che din que vas estar a un pasiño da final galega cun gol de vantaxe ante o Compos, pois ninguén o cree, chamaslle tolo a quen cho diga. Sí, evidentemente ao principio da tempada, cando empezamos en xullo, isto era... nadie o imaginaba. O obxectivo único que tiñamos era salvarnos canto antes, e nada, pois agora pois, conseguimos meternos aí e disfrutando moito. Estaba chagate que tes uns xogadores que son os mellores. Son os mellores. Xa me dixeron no adestramento, xa me dixeron, pero pa que vas? A Lati, que se olle metín camiseta do Atlético Arteixo, ti, que lle meteches camisa, estánse preguntándose como na pandemia, que levas camisa por debaixo calzoncillos, ou que eso sempre, pero xa saben que fun así, o adestramento, o sea. Metiche camisa no adestramento, Non, pa chegar, despois póñome o traxe de traballo, xa. Para dar seriedade. Falando de gallumbos, aquí contou Pablo Agulló a historia dos teus gallumbos, a que terás que responder tamén nalgún momento, non sei se agora ou se queres falar de fútbol primeiro, pero vaya bestiario, que di Antón, o que tes que aturar, macho. Buah, é tremendo. Eu sí que é verdade que no vestuario deles intento entrar pouco, deixo salí que disfruten e que fagan, pero bueno, é inevitable velo por ali, tremendo, seguramente parte do éxito deste ano. Seguramente non, seguro. Como son esas arengas prepartido? Porque claro, é vacile, é coña, é un momento serio, todos están serios nesa arenga que ten que ser motivacional, ou como son? Non, ao principio do partido todos máis ou menos están serios. Aí antes do partido, despois cando fan o grito un pouco todos e todo iso, é bastante serio todo. Despois cando acaba xa é outra cousa, xa todo cambia, pero antes sí que están moi metidos e non se distraen con outras cousas. Falaba o Jota con Antón na entrevista post partido.
que un pouco ese xogarse en presión primeiro, porque quen ten a presión por ascender si ou si o Compostela, por suposto, e tamén un pouco ese poder da amizade, esa conexión que ten todo o vestiario, é o que fai que chegue o descanso ou que chegue o gol de parapar e que o Arteixo siga confiando, siga con esa pouca tensión, non? Ese que non temblen as pernas cando tes o balón nos pés. Non, a ver, ao final tamén é o que levamos facendo todo o ano. Nos tiñamos moi claro o plan de partido que íamos facer e, bueno, pois creemos moito no que facemos e tamén é o que falamos sempre, que aínda que nos metan un golpe, que evidentemente o Compostela, por moi ben que estiveras, pode cho meter en calquera momento, había que seguir, igual que pasou co Estradense. Aparte, creen moito neles, creen moito na idea e a verdad que, bueno, é unha pasada e, bueno, moi orgulloso de como fan, ademais. Ese onte chegades a ter un poquinho máis de puntería, un chisco máis de acerto no último pase, no último treito de campo, igual estamos falando de outro resultado. Sí, pero bueno, eso agora xa non se pode ver, pero bueno, fixemos un partido para min moi bo. Bueno, ao final tamén coa idea que queríamos ir daqui con intentar ser con ventaxa e con vida e ir ao ver o Boquete, onde sabemos que vai ser tremendamente difícil. Pero bueno, nós sí que é verdade que vamos coa mesma idea que deste fin de semana. Nós non ocultamos durante a semana que íbamos a ir gañar o partido e íbamos a ir por el desde o primer segundo. Dixen Anxo na Radio Galega o sábado pola noite, que estaba el, dixen que desde o primeiro segundo íbamos a ir polo partido e a nosa idea, con certos matices, vai ser a mesma este fin de semana. Un pouco besta negra do Compos, porque durante toda a tempada un empate en Ponte dos Brozos no primeiro partido e 2 vitorias do Atlético Arteixo. Non sei se collida un pouco a medida ao Compos, que evidentemente meterlle man a un equipo como Compos é complicado, pero sí que é certo que chama atención, non perder ningún dos 3 partidos ata agora contra o Compos. Sí, a verdade é que, bueno, o que máis cerca seguramente temos de perder foi o que gañamos en San Lázaro. Non cerca de perder, pero sí que sufrimos e ao final o Compos someteunos, pero al final aguantamos esos momentos malos de agobio e sacamos o partido. Bueno, son situacións, sí que é verdade que levamos 7 de 9, pero tamén é verdade que se nos gañan este fin de semana gañando unha temporada, pois nos eliminan. Entón, bueno, pero a verdade é que a historia de gañar de 2 ao Compos este ano queda aí. Voulle meter pregunta táctica, que xa máis ou menos é a que che fixen onte, pero volvendo a ver un pouco a cousa, aínda foi máis a sensación que tiven onte, cando cambias, digamos, do tribote e metes a Melo por esquerda, por dentro, con Jota, esa para min a chave do partido onte. Que arriscas nos trocos, que vas a un media punta como Jota que bueno, pues que é indetectable, e tocas aí dese tribote máis posicional a un tipo indetectable, como tamén estaba Melo pois asociándose moito. Sí, no, ao final era porque xa estábamos vendo, xa nos esperamos un pouco que o Compostela tampouco iba a arriscar en exceso, con presións moi altas, aparte que nos aí aparecemos ben entre líneas. E xa na segunda parte, cando Guisande e Maceiras empezaron a intentar como ir un pouco máis alto, descolocaron un pouco máis e había máis espacios por dentro, decidimos un pouco meter aí a Jota, porque había espacio para recibir e se recibe e xiraba, pois iba a poder conducir que unha das súas virtudes. Poñer dos pés naturais, que, bueno, pois a verdade que nos saliu ben, encontrámoslo con facilidade, estamos empezando a encontrar a Pablo e bueno, pois saiu ben. Tan indetectable foi Jota que temos aquí o vídeo do gol de Jota, vaya pase que lle mete Balín. A ti tocouche onte velo dende a cabina porque estabas expulsado, non puideche estar no banco en Ponte dos Brozos, xa se ve como botas mans a cabeza. Había algún que me dicía: Luis Enrique practica que o porteiro despexe cara saque de banda para presionar o saque. Non sei se a táctica do Arteixo era deixar a Jota aí afundido diante de Cobo para que se confundise na defensa, porque é tremendo ver o gol este. Sí, no, Jota di que el quedou por aí medio agochado e a propósito que está vendo, eu hoxe xa dicía que non me acaba de ver claro, pero bueno, a verdad que saliu ben. Estaba para atrás e que os xogadores compañeiros de Balín estaban, polo que din, estaban avisando un pouco de que non xogar hacia atrás, bueno, decidiu xogar, estaba Jota e, bueno, pois un contra Cobo. Cobo, a verdad que foi para atrás, en vez de reducir, foi para atrás, Jota tivo moito tempo para pensar e, bueno, pois definiu ben e, bueno, pois nos ben. Que tal vivilo dende a cabina, perdón, Antón? É mal, eu non me gusta estar ali. Aparte xa me dicía o seu precio, ali non volvas a estar, nos rompesemos a cabeza.
pero bueno, a verdade é que mal. Me gusta estar no banquillo e ao final ali, por moito que grites ou queras, non se escoita igual que desde o banquillo. Entón, bueno, a ver se... Bueno, hai que correxir certas protestas e xa está. Eu dou fe neso de mal, vinche pasalo mal, a verdad. E o gol de Otero, que? Porque o gol de Otero sí que foi unha explosión de... que tiña 4 tipos diante que non llegaban de encimar, pero sácase un golpeo que creo que ninguén agarda, tampouco o Cobo agarda ese remate que vai directo á escadra. Non, nese momento tampouco, porque aparte estamos... Bueno, cando sai Otero estamos esperando cortes de segunda línea, e sí que a estar Moreta tan cerca non acaban de aparecer, eu creo que aí Otero nin o veu el... Bueno, xa dixo nunha entrevista final que estaba xa reventado e decidiu tirar, e foi aí a escuadra e, bueno, un golazo. Un golazo. Pregunta Skulmar no chat, antes de pasar a las de Instagram. Ese troco na defensa no playoff ca entrada de Jorge Tomé. No. Tomé para nós un xogador moi importante, chegou ben mentras estuvo antes da lesión estaba ben e agora, bueno, ao final é central puro e decidimos que entrar agora no playoff. Que partido esperas na volta? Similar ao de Liga, vai ter que arriscar un chisquiño máis ao Compos. A ver, non demasiado por esa clasificación de Liga que falabas antes, que con 1-0 na prórroga válelle, pero algo máis ofensivo, polo menos plantexar un chisquiño máis. Entendo que guión similar no voso, ir a polo partido, pero aínda así un chisquiño máis replegadiños, darlles o balón, ou como plantexas ese partido? Nosa idea, o sea, é moi clara. Despois outra cosa é que o rival consiga meterche atrás e teñas que defender máis baixo, pero nós tampouco sí que con certos matices, pero a idea vai ser ir a polo partido igual, apretando alto, robando altos, creo que é a nosa idea, e non haimos variar moito, non sei que nos obriguen, evidentemente, a variala. Eu que espero un Compos que sí, seguramente sea vaya máis a polo partido no minuto 1, porque ao final xogan na casa, coa súa xente, no seu campo, e teñen que ganar, ainda que se chegue un 0, e, bueno, imos ver. Eu espero que saian así, moito máis altos, bueno, imos ver o que nos encontramos. Imos preparar diferentes contextos, pero, bueno, o noso témolo claro, además que sabemos cales son as nosas virtudes e temos que tratar de explotalas. Botamos a vista atrás 11 meses. Como chega a Poxo e Atlético Arteixo? Pois un pouco cando, bueno, anunciase que Juan non sigue, pois poñense en contacto comigo, dime que nada, que son a primeira opción, queren que vaya, e, bueno, tivemos que arreglar temas de horarios, por a miña idea era non adestrar cando saiu de órdenes, pero, bueno, chegou unha oferta e ao final, bueno, pois arreglamos e foi así. O que cambia a vida, de non adestrar a... Cuidado, hai que empezar a analizar o Cornellá, por si acaso, 4-1 contra o Badalona, o Cornellá de Messi. Sí. A ver, a catalana xa sabemos que é unha liga moi forte, pero, bueno, tamén a galega. Eu creo que, por exemplo, se todos ven a clasificación e ven o Compos, en ningún grupo querrían seguro enfrentarse ao Compos. É así. Se somos que no final de eliminar o Compos, pues van nos ver tamén con moito respeto, non? Porque ao final, bueno, pues eliminamos un dos favoritos de calquera grupo para poder ascender. Entón, bueno, se o que chegue aí, se o que chegue, o sea, ojalá consiga subir. Se o Compos ao final que nos elimina, que teña maior da sorte súa, porque eso vai ser bo para o fútbol galego, e se somos nós, pois igual. Se eu chego a ter na cabeza non adestrar e chego a primeira semana de pretempada, encontro un vestiario con semejantes personajes, chamo a Juan Ribeiro, oye, vole pa aquí, porque isto no... Faise querer Agulló ao final. Es un crack. No Insta hai moito vacile. Temos unha de Jatalim antes de pasar aos de Instagram. Preguntou Jatalim a canción máis mítica que está marcando tamén a tempada deste Atlético Arteixo, que é esa de Jambao, de Se parece máis a ti. Pregúntache se a coñecías antes e se pasades en San Lázaro se vas a ir polos vestiarios do estadio bailando, como fixo o equipo no partido de Liga, que os grabou aí Antón. Non, eu sexo que sexa, irei po vestuario eles que o celebren. Aparte o que digo sempre, sei que houbera moita polémica cando foi o de Santiago, cando gañaron sei que salían, pero os que levaban facendo moitos partidos, e ao final, bueno, ainda o dixo Agulló, creo, un día, e estas cosas hai que celebralas, non sabes canto vas volver vivilas, cada un vai a celebrarse a súa maneira, seguramente a celebre marcharei coa familia pa casa, pero eles teñen que celebralo, festexalo, porque
a lo mellor non volvemos a estar nunha destas. Entón, estas cousas, igual que outro día, gañas outra vez o Compos na casa do Zoom, pois hai que festexalo. O fútbol tamén é isto. Polémica incomprendida pola nosa parte, por pola miña parte, mira que, bueno, non teño que esconder nada. Polémica incomprendida de ti gañas en San Lázaro 0-2 cunha xeira de 38 puntos de 40 posibles, tens que celebralo como levas facendo durante toda a tempada coa canción e nos vestiarios. Esa está. Eu, sinceramente, se paso ao Atlético Arteixo, non me imagino, igual que falla onte a Unión Deportiva Ourense en Cuenca, que vaya a cantar a súa canción a zona de aficionados visitantes. Pois eu supoño que sería o que faría, É que se nos quitan iso, o fútbol que desapareza xa, porque, a ver, non sei, que, en fin, é como de Riazor. Perdón que che cortei, pois. Non, é que eu vexo así, ao final a xente ten que cando as cousas van ben, porque cando van mal xa bastante temos todos con que vayan mal, e cando van ben hai que celebralo. Hai que celebralo. Veña, imos cos de Instagram, entón, veña, dalle. Mario Iglesias, credes no poder da amizade na volta contra Compos? Sí, eu creo ciegamente nela. Nela e neles e nos xogadores. Falando de xogadores. Dou nomes ou non dou nomes, Sanxo? A ver, eu creo que eles xa o fan como para que non lles importe que digas o seu nome, quen fai a pregunta. Creo eu, vamos. Lamas, que opinamos da volta do seu fillo a un equipo coruñés? Da volta... Nada, cada un ten que xogar onde lle apeteza e punto. Xa saben eles de que é. Nada, bueno, cada un que faga o que queira. Ui, pero agora quero saber quen é o fillo. Non é fillo. Xa intuía. Que che pasa cos colores diferentes nunha tarea de adestramento? Hostia, non, é que eso... Pero eso desde o primeiro día, bueno, de toda a vida. A min temos as sudaderas son vermellas, as camisetas blancas. E claro, hai algún que vai uns con a sudadeira, outros con camisetas, digo que non, todos dunha cor. A mí non me vale andar aí de colorines, sentalles fatal. Pero xa lle dicen, pois todos petos. Pues petule mal, É certo que o voso... Sigo con Lamas, non dixe nada porque sigo con Lamas. É certo que o voso adestrador de portero xogou na selección española? Sí, que xogou na Sub-21 española e xogou no Salamanca. En segunda división, se non me equivoco. Juanillo. Non encontramos aínda por Google, pero... El di que sí, ¿no? El di que sí. Sí. Pablo Agulló, pregúntalle canto aprendeu de Jairo na súa etapa no Monta. Paso pregunta. Déxame buscar. Espera, que Fabi. dixo Lamas polo chat que ten un refrán moi bo, Juanillo, o adestrador de porteiros. Podemos desvelalo ou tampouco? Non me doi conta de cal é, se non o dicía, pero non me Vale, doi conta. xa o dixo polo chat. É unha rima algo mala que ten que ver con Salamanca e as súas mulleres. En fin. Paso o refrán. Exactamente. Fabi, é certo que na túa época de xogador o teu xogador favorito era Lucas Leiva? Sí, claro, eu sempre dixen que era o mellor xogador que había. Se me facía falar de Lucas Leiva cos meus amigos. Seguindo con esa pregunta, Antón.orro di eras coñecido como Lucas Leiva, incluso. Sí, claro, porque decían que nos parecíamos. Teño unha máis, dúas máis. Adrián Xoes, que xa o vim polo chat, aquí en directo, e tamén en Instagram, así que dende aquí grazas. Sí, que preguntou se estaba ben pintada a parede, que non lle limos a pregunta. A parede que ten detrás Posi. Non sei se ten que ver con algo de oficio de pintores ou non sei. Amigo mío, sí. Eres máis do Pro Evolution Soccer utilizando dous dedos ou do 2K tirando de 3? Xa sabe que son do 2K, Aí non perdaba nada. El? Mételle 2K, Sí. 2K sempre. De triples. FIFA nada, ¿no? Que estamos reclutando xente para o noso equipo de clubes pro. Bueno, doulle tamén, pero con Adri era 2K.
Tiñamos votado moitas horas. E como se xoga a dous dedos no Pro? O sea, non entendo, a dous dedos? A dous botóns, non entendo como é o chollo. Non, dos caero de baloncesto. No, xa, pero ao inicio da pregunta dixo algo de dous dedos no Pro Evolution. Eso era unha broma que tiñamos aí os amigos cando xogábamos. Mira, cantos mandos rotos no 2K, porque o 2K eu creo que foi o xogo que máis xoguei na miña vida, é o xogo que máis frustración que me xenera, Tremendo, Teño pasado moi mal, Remato con Damián Mera. O teu maior logro deportivo foi borrar a Catú na final do Fútbol 7 de Tordoia? Sí, un dos maiores. Fascino moi ben. Podes contar a historia, El? Podes contar a historia, digo. Sí, nada, non, fóramos os amigos, fixéramos un equipo para ir a xogar a Tordolla un torneo de fútbol 7 e xogáramos a final contra, Compos daquela época. Eu xa non me acordo ni que estaban. Estaban Catú era un deles, pero eu xa non me acordo casi nin dos nomes, sei que era xente que estaba no Compos. Querían, no descanso íamos gañando 1-0 e quisimos repartir o premio con eles, pero dixeronnos nada, non hai. Dixen, pois aquí hai que dar, que hai que gañar. Perdimos ao final, pero non. Por rematar xa que Antón gafou poñendo a camiseta, vou tentar gafar eu tamén. Evidentemente é brincadeira, que ninguén do Arteixo se enfade. Unha promesa en caso de que logrades o ascenso. Xa non digo eliminar o Compos, senón eliminar tamén o Cornellá, que semeña que vai pasar na catalana. Non sei. Es que agora só penso no Compos. Eu só teño vídeos do Compos, ordenador co Compos, promesas se subimos. Se pasamos esta, se queres facemos unha, sen problema, pero por agora non me mollo. Veña, vale, pareceme ben. Algo máis, Antón? Sí, dúas cousas. Unha, metémoslle partiña 2K 100%, en directo, se pensades. Un día de un Uzbekistán, Costa Rica no Mundial, en un descanso metémoslle. A outra, non sei se sabes que fixemos unha promesa con Adri Otero en caso de que se clasificaran ao playoff. De que vos clasificades ao playoff, que xa está, a promesa e tal, que era gravar con todo o vestiario, con todos os xogadores, un día. Xa aproveito para decir, se pasades, estaría convidado a Fico a que vola un adestramento a próxima semana? Sí, claro. Por suposto. Bueno, o que queirades, o que queirades. Pois forza Arteixo, entón, non? Antón dixo que no. Vale. Pois sí, que un millón de grazas de verdade por estar aquí connosco. Moitísima sorte, tanto nesta eliminatoria como se pasades contra os cataláns. Aí estará todo o fútbol galego con vosco, se que pasades. O dito, moitas grazas e sobre todo, máis alá do que pase, parabéns polo temporadón, que iso sí que hai que recoñecelo sempre. Así que, o dito, moitas grazas e moitos parabéns. Grazas por vir aquí un luns de entre medio da eliminatoria e da volta, que non é fácil tampouco. E de camisa, claro que sí. Sabendo onde ves, que non é unha entrevista na radio, que podes decir Sota Cabalo Rei, Sí, no. Nada, si cheguei a casa, collín a nena, dormiuse, e xa non me quitei a camisa. Grazas, Poxi, unha aperta forte. Gracias, chao. Sí, señor. Ui, que me pasei a min eu solo. Aí está. Antón, que grande Posi. A xente no chat tamén, grazas a todos que deixaron a súa pregunta aí para Posi. Pediu Lamas reservado en Sutton, coido que se lee así, domingo 21 de xuño, pero un venres de adestramento e logo cea con respecto baile. O Gallá dixo por aí Jatalín, boas noites nenos que me uno, dixo Adri, vaya foto que lle fixo Adri a Dadín, víchela. Subín antes a Instagram, que barbaridade, foto con toda a bancada ademais de fondo ali no en Vista Alegre, tremendo. Fafingo dixo grande Posi, os merachos querémoste. Noraboa, mister, por vir facernos compañía esta noite, moi top. Temos Antón en por 3. Sí, porque cando saiu da chamada a Posi, pois quedou Antón en por 3, pero non pasa nada. É que claro, Marcos realiza tamén os directos, que cando chega aquí a Fique Cacabola, que somos bastante chafalleiros na realización, pois claro, bota de menos funcionar ben. E agora haberá que falar do Antela, non? Sí. Haberá que falar do Antela. Que animalada, 3-0 nas quinielas. Todo o mundo dicía 48 anos despois o Antela volve a terceira federación, o Betanzos chega como favorito, a mellor defensa da Preferente Norte, só 22 goles encaixados en toda a liga regular, tremendo. Chafalleiros e falar moi ben, correcto. Menos mal que o Betanzos era favorito, correcto. Por certo, dixo Schoolmart, Chucas oficial, novo reforzo do Montañeiros. Chucas, acabo de penduralo aí tamén en Instagram. Pois iso, 22 goles levaba o Betanzos encaixados, pero hai un equipo que na Moreira pois é tremendo.
3-0, gañou a Antela de Bruno Gómez ante o Betanzos, e imos falar co seu capitán, así que deixamos os primeiro co resumo do partido, e agora contactamos co capitán do Antela para analizar ese 3-0 a prol dos da Moreira. 39 xornadas sen perder na Moreira, este foi o resumo do 3-0 ante o Betanzos. E aquí temos o capitán do Antela, Pedro Castro. Que tal, Pedro? Moi boas. Moi boa noite, rapaces, que tal? Nos ven, pero... Nótase que está contento, Sí, xa era hora de que eu estivera aquí, xa fixen méritos e nunca entrara no 11 galego, pero bueno, todo vale. Así me gusta, empezando a entrevista cobrando facturas, como ten que ser, como ten que ser. E a seguinte factura ten que ser, tamén o está dicindo por aquí ese usuario, outros programas non daban un duro por nós, favoritismo pro Betanzos, pois 3-0 na ida, aí está, calando bocas o Antela durante toda a tempada. Bueno, de momento sí, pero ainda hai que acabar a faena, Indaikiro García Hermán, sí señor, pero tremendo, tremendo. Casi 700 persoas ali na Moreira, tamén con recibimento, foi espectacular, Na Moreira non sei que pasa, antes poñamos en redes sociais que nos tiñas que explicar un pouco a maxia da Moreira, que vos pasa na Moreira, tedes aí, sabedes onde vai rebotar a bola, no céspede, o que pasa? Algúns que levamos anos sabemos polo menos onde están os buratos, Sí, no, ese campo dásenos ben, é o noso campo e, bueno, cando está a afición con nós, bueno, xa ves o resultado. A mí gustou moito a túa entrada no directo, menos mal xa era hora, porque a pregunta máis repetida que te tiñamos que facer era se che ia retirar ou non, así que creo que é o momento exacto. Creo que levo 2 meses contestando esa pregunta. Vamos a acabar esta temporada, despois xa miraremos. A ver, son 32 anos, non? 32 anos probablemente mal levados, entonces igual. Pois entón eu que teño 28 parezo da tua idade, estou cascado, macho. Bueno. Mira, creo que o Mister, quen está aquí no chat, dixo non estás guapo nin na cámara, nin por aquí estás guapo. É probable, seguramente, e iso que puxen a camiseta do Antela, o club que o levou ao estrelato. Sí, señor, sí, señor. O ano pasado ata un partido co filial, ascenso de primeira preferente, tremendo, Vaya temporada tamén para él. Hombre, desde que chegou teñen que estar contentos con él. Xa che digo, levo a camiseta do ano pasado, que temporada histórica do Antela, pero quedou na sombra da desta. Digo eu. Tiña por aquí eu que quería rescatar porque estou tamén nesa comunidade branquinegra de WhatsApp que sempre tamén reivindico, porque a verdade que a nos axúdanos moitísimo a ter sempre os goles do Antela, sobre todo cando xoga na Moreira, e tamén sempre me chama a atención isto. Xamón Coren as rifas. Está moi ben, esa camisola tamén que dicía Pedro, que se repartiu tamén onte co libro do centenario. Non sei, debe molar un partido na Moreira, nunca fomos, pero ten que ser un bo ambiente, moi enxebre, moi noso. Hombre, claro, somos un equipo de vila, como ves, temos bastantes premios para que naide marche con descontento, vamos, estades máis que invitados, cando que irades,
As entradas pago a seu, non hai problema. Grande. Haberá que ir, sí, señor. Pregunta Jatalim se xa hai horario para a volta no García Hermáns. Pois creo que ainda non. Decían que sobre as 6, pero que ainda non estaba confirmado, me parece. Pois haberá que estar Haberá que ir. pendientes. Hai que estar pendientes aí, a ver. É igual cando xuguedes, Bueno, igual, nós temos un viaxe longo, eu xa estuve aí tratando co míster a ver si podíamos ir un pouco antes, comer con calma, que os viaxes xa nos sentan normal, que non sei se vistes aí a clasificación, os puntos de fora e tal, sempre se nos dá mal, entonces, millor ir con calma, pausados, non vaya a ser. E que na virtude da Moreira tamén está a penitencia de xogar lonxe dela, o sexa, todo o bo que tengo antela na casa, o 3-0 vai facer falta, ten pinta. Efectivamente, é o que che digo, a eliminatoria non está cerrada, hasta que pite o árbitro final do segundo partido, aquí non se pode decir nada. Mellor local do grupo. Din por aquí que está confirmado domingo a 6 o horario. Podemos volver a pinchar os goles para que nos los comentes tamén tía un pouquiño aí mentres conectábamos contigo, estivemos vendo. Non sei como foi o partido en liñas xerais, pero a sensación, polo menos nos vídeos que mandaron aí pola comunidade branquinegra, non sei cantas ocasións de perigo tivo Betanzos como tal. Vaya gol este primeiro de Pucho. Non sei se quería rematar ou centrar, pero vaya golazo. Eso, non sei como foi o partido a nivel puntos, a nivel máis alá da efectividade que tivestes para marcar 3 goles, canto mereceu o Betanzos pois marchar ou non coa súa porta cero. Bueno, creo recordar dúas, unha na primeira parte que remata no pau e dá o balón por dentro, que o apaña Pío despois, bueno, esa mala fortuna dos paus, e outra que saca unha mão espectacular Pío na segunda parte. Seguramente non é merecido que marchen con 0 no seu casileiro, pero nós sí que é verdad que fixemos un auténtico partido. Non sei se ascenderemos ou non, pero o nivel de algún xogador foi de terceira para arriba. Non o digas moi alto, a ver se vai estar algunha dirección deportiva tomando nota. Mellor non o digas moi alto, que isto xa sabes como é, un ano bo e aparecen todos. Bueno, eu teño que decir as verdades como son. O partido estuvo moi ben, houve xogadores que estuveron a un nivel excepcional e está aí o resultado e podes ver o partido inteiro si queres que os hai, Aquí lle preguntei a Posi pola charla que daba el no vestiario estas semanas. Ti como capitán colles a voz, colles o momento charla, o momento motivación ou quen é o no vestiario que fai? No, eso é máis parte do entrenador. Eu deixolle esa parte do entrenador, é o que máis nos motiva, o que sabe como orientarnos millor e eu máis que nada, como che diría, son o que leva o vestuario día a día. Non me meto nese jardís porque tamén sei que saliría mal, non? Entonces, esa parte deixo ao míster e eu estou día a día cos chavales, afufándos, animándos, como Pucho, que leva toda a temporada sin marcar un gol. Levo yo dicindo, está guardado para ti, ten cuidado, vai chegar no momento adecuado. E mira, playoff, primer partido, primer gol, que abrir a lata, que sempre costa, e aí está. Pero quería centrar. Hai que preguntarlle a él, ainda non falei con él, non sei que decirche. Para ti como capitán, chegaches, se la preferente non está errada, que a nosa web sempre de referencia, na tempada 19-20 son xa varios anos no Antela Lina Moreira, tempada histórica, ten que ser especial tamén para ti este ano, non o de retirarse nin de coña, xa cho digo, despois dun ano así sempre vai che quedar o gusanillo de seguir unha máis mínimo pase o que pase. Bueno, a ver, levo moitos anos aquí, o ano pasado sí que estuve a punto de deixar a Antela porque teño aí dous compañeiros, Johnny e Breixo, que decidiron, bueno, cambiar de equipo e son íntimos amigos desde que cheguei sempre xuntos e tuve no que pensar dúas veces, se non é por Bruno, por o entrenador este ano probablemente non hubiera quedado e é o que che digo. A pregunta de sempre, vamos a acabar esta temporada, a ver como acaba e despois xa tomaremos decisións. Confirmou Puchiño polo chat, Que se lle envenenou o balón, sí, dixo, envenenouseme o balón. ¿Sí?
Era un centro shoot, deixámoslo aí. Tamén estaba vendo na preferente.com que xogaches no CD Ourense Juvenil, non? O sea, que hoxe dobre fin de celebración, entendo, porque tamén ledo pola Unión Deportiva Ourense ese ascenso histórico a Primeira Federación. Sí, correcto, moi contento por, bueno, eu xoguei no extinto Club Deportivo Ourense, todas as categorías inferiores, e por motivos de estudios tuven que marchar en juveniles, marchara para Monterrey. E nada, contentísimo de que ller vaya ben, xa sabía, con esa afición que teñen, con ese entrenador, con esa plantilla, que che vou dicir, están donde merecen e máis que poden seguir subindo porque, vamos, o Unión Deportiva Ourense non ten teito. Jodido porque, claro, ascenderon onte e nos, bueno, que ainda falta outro partido, pero nós tamén tuvemos o noso, ganamos 3-0 e quedamos colapsados por o seu ascenso. Non vos deron bola, non? Menos mal que apareceu Fica coa bola, macho. Efectivamente. Por eso vos estou moi agradecido, Bueno, mira, foron 30-11 sen contar con Pedro Castro, pero polo menos hoxe recoñecemos aí ese 3-0. Eso é. Antón. Hai moita comunión entre eses equipos, ¿no? Porque vi unha historia onte do Berín que estaba animando vos tamén, que a historia na conta oficial do Berín en Instagram que decía, hoxe toca animar os veciños do Antela, e Berín, Unión Deportiva Ourense, sabemos que se ve moi ben, tío, acabas de decir da Unión Deportiva Ourense, é bonito o fútbol aí. Bueno, sí que é bonito, nos co Berín nos levamos tamén, Non, é broma, teño conocidos aí, de cando xogaba no Monterrey, sobre todo, de, bueno, o Aladrón, que está na directiva, Luisito, que é ahora o presidente, teño moi boa relación, Iago Lantes tamén, un compañeiro top, temos moi boa relación, sí. Hai que desvelar, Antón, perdón, dalle. Sí, no, ia decir que antes nomeabas ao míster, e Anxo tivo a sorte de entrevistalo o sábado, o día previo ao partido na Radio Galega, e, joe, a verdad que o primeiro que me dixo cando rematou a entrevista foi que tipo máis non sei como se dice, tan humilde, tan carismático tamén, non sei que quere decir Anxo sobre a entrevista. E sobre todo tamén que demostrou, a min o que me demostrou falando en 10 minutiños de conversa, pareceu un absoluto demente polo fútbol, o sea, cando lle comentamos o do filial do ano pasado, facer o contrario que fan os adestradores, que o normal é adestrar o filial e que o chame o primeiro equipo. El non, el estaba co primeiro equipo e baixou o filial. E di el, e se me volvese chamar o filial, volvería a baixar. O sea, pareceume de enfermo do fútbol, de amar o fútbol. Novo ficaboleiro. Sí, encanta o fútbol, rayase moito, prepara os partidos, prepara os entrenamientos, prepara todo, que eu hasta moitas veces lle digo, pero tú seguro que tes tanta idea de fútbol como para meterme a mí a xogar? Pois, sabes, sí, é un louco do fútbol, e nos agradecidos, claro, porque de momento xa ves como lle vai aquí no Antelo. Mira, dixo Madia Levo polo chat, Berín Xinzo non é a mellor relación do mundo porque só hai que preguntar cal é o mellor entroido. Aí van jodidos. O mellor entroido está en Xinzo, sí. E teño familia en Berín e fui moitas veces entroido a Berín, pero aí non hai color. Que, por certo, tamén podemos desvelar dúas cousas, vou desvelar, Antón. A primeira, o que falamos fora de micro, que conteiche que fomos a Moreira, bueno, que fomos a Xinzo ali no entroido, pasámolo moi ben, collemos unha prea criminal, e que dixeche que unha das claves da temporada fora que se portara ben a xente, os xogadores no entroido, que non aliaran moito, digamos. Sí, eu creo que sí, que se portaron bastante ben, non como outros anos, que, bueno, que tamén sempre estamos aí, é unha cousa que xa lle comentan tamén sempre os adestradores que fichan polo Antela, os xogadores que máis que menos vai acabar sucumbindo en Entroido. Eso é unha realidade e creo que este ano se portaron bastante ben. Entonces, aí están os resultados, gracias a eso seguramente. E despois, eu non é por volver ao de retirarse ou non retirarse, pero para xestionar esta entrevista falamos con Carlitos, e dixo, Pedro Castro, ademais a ver se conseguides que confirme a continuidade que o Tolo pensa en retirarse, ollo a esta que ahora ven o bo, e está mellor que a min con 40 anos. Botouche 8 máis. Que cabrón, como quero ese tío. Ese eu
un día deixarei, non sei se este ano, se o seguinte, cando sea, pero o brazalete de capitán vai no levarín seguro. É un fenómeno, de verdad. Boa, dentro e fora do campo, de verdad. Por certo, que preguntou Jatalim cal é o derbi do Antela. Con quen tedes máis rivalidade? Hombre, normalmente co Berín, no? Suele ser así. De feito, invitámoslo ao torneo sempre aí no Brao, cando temos e tal. Suele ser así, a máis rivalidade. Polo entroido tamén. Claro. Preguntou Bruno Pío, que antes o confundín con Bruno adestrador, o porteiro, para cando un gol de Rabona? Ese está moi practicado nos entrenamientos, pero claro, cabrón saca máis todas, entonces non sei. Ese vai ser complicado. E ainda así, teño os marcados desde o medio campo e non entro no 11 ideal, entonces non sei que facer xa. Cantísima honra, macho, cantísima honra. Antón. Hai outra interhistoria nesta conta, humilde conta de Figo Cabola, é que esta semana se decía que Anxo entrevistou o sábado a Bruno, na Radio Galega, e o xoves entrevistei a Claudio Corbillón para o deporte. Entón, bueno, creo que sabemos cal é o dos dous o gafe e cal festexou o domingo. Como? Non te entendí. Forza Antela. Nada, que Antón é o gafe dos dous, porque ele entrevistou a Claudio e eu a Bruno. Así que nada, o problema telo en que vai haber un 50%. Quero dicir, se o gafe é Antón estás falando cos dous, sí. Moedo aire, é o que hai. Penaltis. A penaltis. Bueno. Eu creo que vamos a salir ali igual que salimos en Xinzo, non conocemos o campo seguramente, non temos nin idea, pero o míster seguro que ten un plan e vamos a seguir eso e eu creo que se van dar as cousas, non hai caso. Cuidado cos botes ali, Sí, no, e carga os xemelgos, preparade xeles destes de sabor pepino, porque carga bastante os xemelgos. Claro, ali non conocemos os buratos, os que temos na Moreira, é verdad. Creo que temos tamén preguntiñas aí por Instagram, non? Bastante fáciles. Sí, vou. Pero a última pasamos aí. Por Atias e Santirs non preguntamos, non? Eso deixa estar. No, claro. Eu xa che digo, hasta que acabemos esta eliminatoria non quero firmar nada de nada. Non quero nin pensar en outra cousa que non sea o partido en Betanzos e despois xa Dios dirá. Non sei que acaba de pasar no Instagram porque acaban de entrar dúas a mesma pregunta que se Pedro considerase de Vilar de Santos. Pues non sei, no. Traballei ali, sí que é verdad, levome moi ben ca América de ali, teño moito aprecio, pero no, a xente de Vilar de Santos, de todas formas, cando fai aí un frío do demonio en Xinzo, salen manga curta a adestrar e eu quedome loco, non son de Vilar de Santos, ojalá ter ese peito, pero no. Custoume o de teño boa relación coa médica. É o que ten, os achaques da idade son o que ten, ao final. ves que isto é unha relación de dar e devolver, o 11 galego, tal, entrar, non entrar. Non vayas por aí, é porque son enfermero. Vale. Teño traballado con ela. Vale. Pero está ben tirada, Sí, señor. Iago King 12, que di, a ver, Pedriño, sei que hai rumores que vas deixar o Antela na terceira para reafundar o Atas FC. Buah, eso sí que sería épico. Que pasa que a xente da Atas son os máximos mandatarios da Unión Deportiva Ourense, entonces non sei, se queren un filial así modesto, pois igual lo podemos fundar, sí. Ojalá. Sí, estaría ben. Excompañeiro teu, que marchou para outro dos derbis, non? Para Arnoia. Sí, abandonou, non son cabrón, pero bueno, teño aí aprecio que somos do mesmo pueblo. Bo rapaz, sí, señor. Parente Xinzo, Pedro Castro, de onde ven o mote de caballo loco? Bueno, ese é un mote que me puxo o noso antigo adestrador, Óscar Sabucedo, porque decía que solo miraba pa diante, que solo sabía correr, e por eso me chamaba caballo loco, porque era solo correr, mirar pa diante, nada máis. Armada ten un par, O Ousamane Monterrey era mellor que él? Mellor que quen? Que a ti. Depende de como se mire. Era bo rematador, E de noite tamén era bastante bo. En Entroido para desempatar? No Entroido? Desempata. Aquí todo desempata o Entroido, por lo que vexo.
O Entroido... Creo que non estuvera na época do Entroido. Aí gano eu, Ti tes callo, no? Ti tes callo. Sí, xa teño moitos anos de experiencia aí. Que pasou en Vilariño? En Vilariño, esa é unha historia para contar, non sei ni se pode, Dirás? En Vilariño tuvemos aí un partido bastante disputado que non sei por que todos estaban contra miña e hubo un xogador que non quero decir o nombre ni moito menos que nunha xogada que me tumbou o suelo me pisou a cabeza e non teño o recordo dese partido, a verdad. Cousas que non teñen que pasar no fútbol, pero que, bueno, que a veces pasan. A última de Armada, para cambiar completamente, radicalmente de tema. Sí, por favor, corre. Sí, millor. Que se teño un coitelo, corto a tensión aquí un segundinho. Millor. Preguntádalle por top 3 compañeros máis chuzas. Máis chuzas. Sí. Esa é complicada. Boa pregunta para cortar a tensión, a verdad que xixera ben, Esa é moi complicada porque teño estado con bastantes, Teño aí un tractor, non sei se vos sona, un mítico do fútbol orensano, que cargaba bastante. E Charlie, meu amigo David Ontela, cando se ponse, ese é un vividor do Entroido, ves, dos que se portou ben e así fixo a temporada que fixo. Tremenda, está mandando un temporadón, a verdad que sí. Ese dos que onte fixo partido de terceira ou non? Faltache un, non me esquezo, faltache un chuzas aínda. Sin duda que o fixo. Charlie é un xogador espectacular, eu sempre yo digo, eres o mellor, confiamos en ti, vamos. Eu vou con il a donde sea. E o último chuzas? O último chuzas pode ser que preguntaba a Armada, pois o seu amigo Andrés, actual porteiro do Milamarín, donde xoga o meu amigo Breixo, que se foron os dos para ali. Ese tamén pode estar no top 3, sí. Pablo Losada Gil. Cal é o mellor fotógrafo da preferente? Hombre, pues Pablo Losada Gil, sin duda. Era unha pregunta completamente buscada. Deixona votando. Sí. Esa era difícil. No, agora era un traballo. Sí. Agora é que me gusta. Sigues no Antelo ou vaste para Monterrey? Bueno, xa volvo a repetir. Esperemos a que acabe esta temporada. Sentareime a falar con quen teña que falar e depois xa veremos. Que tal os kebabs por aí? Esa foi do Pucho fijo. Kebab da Avenida de Portugal ou kebab do Moja? Eu prefiero da Avenida de Portugal. Pucho prefiere o do Moja, pero os martes vámonos turnando. Martes de kebab, como os martes tolos de certa cadena de pizza, pois igual que os kebabs no Antela. Os días de físico despois hai que recuperar. Quédame 3, crees que o teu alto rendemento pois que se debe aos kebabs pos adestramento? Pois pode ser, non che digo que non. Os martes despois do físico hai que recuperar e recuperamos mellor cun kebab que seguro que cun salmón á plancha, sin duda. Mixto, solo carne ou como é ese kebab? Eu sou máis de menú plato. Non me gustame moito o kebab, pero non me gusta mancharme as maus, Alex Boán, Pedro Caballo Loco, retírase cun ascenso a terceira? Ojalá, sería, vamos, soño de calquera, ¿no? Pensaba que ibas a decir, bueno, vamos a ver o que pasa. Claro. No, ojalá, si ascendendo a terceira... Para que vexa a xente que a entrevista non está grabada, que non respondeu o mesmo as 7 veces que lle preguntamos polo ano que ven. Nesta última cambiou. Aí había un condicionante que naide dixera antes. Que era ascender a terceira, é verdade. Ese é o condicionante, claro. A última. A que sitio tirarías o teu próximo penalti? Pues mira, seguramente de Rabona. A donde, non sei, a donde salira, probablemente. O sea, que se hai tanta de penaltis que non che deixan tirar, non? Seguramente, porque este ano xa fallei 2, entonces... Fallar 2 e intentar o terceiro de Rabona, a verdad que sería épico, sexa, que menos. Sí, é seguro que estaría Pablo Losada para gravalo e vamos. Entonces sí que entraría no 11 galegos. Aí, abrimos o 11 galegos só para entrar, efectivamente. Queda algún, Antón?
No, está... Pois vai. entón voulle facer a mesma que lle fixen a Posi do Atlético Arteixo. Posi non se quixo mollar, pero voulle pedir a Pedro unha promesa en caso de ascenso do Antela. Unha promesa. Uf, vaya dificultade esta me metes. Home, comentoume Boan hai un día si ascendíamos que si me teñía o pelo, non sei que, bueno. Mitad Podemos branco, facelo, ben. mitad negro. Venga, firmo cho. Veña, pois así queda entón. Nos ao mellor por No, yo no. Dixo tan rápido que telles aí un castelán, No, é que eu xa fixen isto o ano pasado co Beluso e cheguei unha tanda de penaltis sufrindo moito. Cagao perdido, perdido porque era celebrando meu fin, así que ascendese o Cambados por non teñir o pelo, tipo, macho. Sí, o sea que así que eu se queredes fago con mi Santiago en desinzo de Limia ou o que querades, pero vamos que Bueno, eu con que veñades a ver un partido xa me conformo. Esa promesa queda aí, Veña, aí queda. Pedro, que moitísimas grazas, que antes de nada, e pase o que pase, parabéns polo temporadón do Antela, grazas tamén o que dicimos sempre polo trato que nos dá o club e por esa defensa tamén da nosa lingua que é bestial, así que nada, o dito, parabéns pola temporada en xeral e a mellor das sortes no que resta de playoff. Moitísimas gracias a vos por esta oportunidade de estar aquí. Gracias. Pro ano 11 galego, non te retires, Ogallá. Apertas, grazas. Veña, aperta. Ese era o resumo do Antela. Aí estamos, de novo. Que cerca estivo Belusiño, sí, a verdade que sí. Que fai este na súa vida? Como lle mola Jatalín? Estás por aí aínda, Pedro? Non, xa marchou. Non, hai pregunta clásica que xa non estamos nos 11. Claro. No, pero dixo que era enfermeiro. Dixo antes que era enfermeiro. Dixo que era enfermeiro. Como chegan os penaltis na final dos playoff, como Beluso Cambado, rabonazo de Pedro Castro. Como Arsenal ou o Celta no 94. Pois aí están. O si xoga o 2K, Pedro Castro, capitán do Antela, enfermeiro. Sí, señor. Pois xogador do 2K, moloume. Sí, enfermeiro, dim por aí, para confirmalo. Pois repasamos o playoff de ascenso de terceira e segunda federación, repasamos o primeiro partido, a ida, dese Antela 3, Betanzos 0. Eu diría que antes de pasar a Udeurense e Celta Fortuna, haberá que ver o resto de eliminatorias dese ascenso de preferente a terceira, non? Está por aí. Traballache, currache. Mira que este tío levantouse enfermo, No, estou mal, de toda a minha cabeza. Mítica sinusite que cando te moves un pouco tes os mocos aquí presionados. De feito, a voz é un pouco de mocarral, ¿no? Pero bueno, aí estamos. Con estes dous... Traballou como un animal. Con estes dous protas que tivemos hoxe, a verdad que esquécense todos os males. Imos empezar por... Bueno, primeiro, antes de nada, salvo Santirso, que salvou a honra do norte, dominio do sur en todas as eliminatorias. Sí, creo que... a ver, menos o Betanzos que eu lle digo un 80%, o resto acertamos de momento, Non quero pensar nos prognósticos, a verdade. Pero sí. Madialevo, o sur é o que sabe xogar o fútbol. E punto. Imos ver o resumo do Lemos Negreira. Gañou o Lemos co gol de Adri Díaz. Temos o Lemos e Norte, Díaz Culmar, é verdad, é verdad. Temos o resumo grazas aos amigos como sempre de TV.gal, por suposto. Aquí está este Lemos 1, Negreira 0. Bueno, un partido polo que dixo tamén Marquitos na Voz de Galicia. Que pasa? Por que non avanza? Aí. Bueno, o Lemos deixou un pouco vivo o Negreira. O Negreira tivo algunha opción aí a balón parado, etcétera, pero tamén o que dicía, por exemplo, o analista de fútbol que yo link en Instagram, que estivo seguindo o partido, facendo tamén cortes para a súa conta e tal, menos patadas das agardadas, ou polo menos eso podemos... Houve unha vermella por protestar a un membro do corpo técnico do Lemos no minuto 30. Este o gol de Adri Díaz no rexeite dende a falta, o gol de Adri Díaz que era o, bueno, ia significar o gol partita, recibimento tamén o Lemos antes de comezar, un partido tremendo de playoff. Como digo, a maioría das ocasións do Negreira balón parado, e o Lemos a sensación un pouco de que deixou marchar vivo o equipo. Dicía Marquitos na voz que poido ser un partido de 3-1, pero remata con ese 1-0, veremos que pasa na volta no García Calvo, e bueno, que lle faltou un pouco de finura en tres cuartos, por exemplo, que digamos que faltou concretar as chegadas perigosas que tivo o Lemos neste resumo de TV, pois non sei se están todas ou non, pero bueno.
Vese o gol de Adri Díaz e algunhas das oportunidades que tivo o Lemos, que rematou con 1-0. Ten unha boa ocasión Borja Castro tamén, no resumo de TV que acabamos de ver. O Lemos outras 5 ou 6 cartóns amarelos e unha vermella no banco. Preguntei a Marquitos, dixo Antón antes a entrevista a Bruno Gómez do Antela, o sábado no Galicia en Goles, de previa das idas destes playoffs, fixemos como entrevistar un pouco a parte local, non, destes playoffs. Chamamos a Peri, chamamos a Denis do Santirso, chamamos a Marquitos do Lemos e a Bruno do Antela. Marquitos díxenlle, en honor a Jatalín, por suposto, se coñecía o alcume que tiña o Lemos, se coñecía o alcume que lle puxera Jatalín dos Bad Boys. Dixo que non coñecía o alcume, pero que sí que é certo que cando el chegou ao banco do Lemos había, que dixo, 12 xogadores con 4 cartóns amarelos, é dicir, xa sabía de que era un equipo que rascaba bastante, por decirlo de algún xeito, que dixo que como ele era un home formado na base e que traballaba sobre todo coa base, pois que había que limar un pouco iso e non se podía ter tantos cartóns por protestas, etcétera, etcétera. Entón, bueno, limando os Bad Boys o bo de Marquitos. O García Calvo ditará sentenza, a Negreira pode pasar, di Jatalín. Como ves a cousa? Mesma situación para Negreira que a tempada pasada. Veremos se serviu de aprendizaxe o ano que pasou. Lembramos que o ano pasado, creo que era 2-0 do Cambados, non 1-0, e acabou vencendo o Cambados no García Calvo 0-1, pasando a final. Entón, bueno, veremos se lle valeu de aprendizaxe, está contra as cordas, lógicamente, sí que é certo que se gaña prórroga, penaltis, estas cousas, ¿no? Porque non hai valor clasificatorio na preferente. Veremos o que acontece. Ainda non hai horario do partido. O que dicíamos, Atio Santirso vai ser domingo a 6 e Betanzos Antela vai ser domingo a 6. Veremos en que horario son os outros dous. E se hai algún que quere xogar o sábado, eu creo que vou a estar libre para poder ir a gravalo. Aí está, a reclamación de Antón. Pois seguimos agora co... que queres, Ordes Portonovo ou Santirso Atios? Santirso Atios, veña. Pedimos un resumo do Ordes Portonovo e teño un audio de 3 minutos en escoitar, imagínate. Eu tamén pedín aí un pequeno resumo. Mandaronme un audio de 4 minutos e medio resumindo o partido. Imos lo, Antón. No, Dixo Adri. As voltas van ser moi duras en Negreira en Atios. Bueno, imos co Santirso Atios. Gañou o Santirso de Fabio Rodríguez da Cal por 2-0. Vai chegar o primeiro gol nesta acción, centro dende a dereita despois do rexeite, mítico Monte e mítico tamén Rafa Mella, que no minuto 5 coa testa marcaba o primeiro gol a prol do Santirso. Dous equipos, dixémolo a semana pasada, de fisionomía similar. Atento a esta, Antón, polémica, para mí non hai nada, pero pide man o Atios. Fixenlle dúas repes, pide man o Atios ese balón o segundo pau, intenta poñela de primeiras. Para min, brazo... non sei, non me parece. Paréceche man? Non sei. Non sei. Eu creo que se apita tens que comela, porque... Home, se apita tens que comela porque non é... Pero pues se están os brazos detrás, por que o sacas? No, saca a man, non? O sea, co brazo dereito sí que saca a man, pero non sei onde lle dá. Eu creo que lle dá no ombreiro. Creo que non lle dá, pero son ganas de... Sí, arriscou. Sí. Arriscou, coida que é o propio Rafa Mella. Esta é a grandísima oportunidade do Atios no partido, polo menos do que sae en TV.gal. Recoñezo que non vin o partido enteiro. A man de Fedello, tremenda, complicada ademais, porque non ten boa visión con tantas pernas na área. Ia chegar finalmente nesta acción o gol de Xian Albite, que parece que se lle queda aí un pouco atrás o balón, un pouco enriba, mellor dito, pero finalmente saca o disparo e non pode deter o Sergio Loureiro, porteiro do Atios. Así que o segundo gol do Santirso, que colle 2 tantos de vantaxe para a volta no Carballo de Porriño. Se apita hai que joderse, pero eso é sempre, correcto. O Antón descubriu a pólvora, se apita é o que hai. Es unha panda de... Son uns cadelos. Rafa Pois mire, digo unha cousa, para min onte había motivos para prendela polo grupo de Fica coa Bola de WhatsApp. Con ese penalti. É verdad, Jesús Lista polo grupo estaba aí, estaban dándonos os marcadores do gol do Santirso e di que fixo agora o árbitro. Está feo, non fai falta. Habría que ver se foi saque de banda ou saque de banda primeiro.
Pois aí está o Santirso que venceu o seu partido por 2-0 cos goles de Rafa Mella e de Xian Albite. E nos queda o máis madrugador, que foi o domingo pola mañá no municipal de Vista Alegre, ese Ordes Portonovo. Recoñezo que só metín o resumo de TV, pero vin dúas mans de Diego Dadín, unha unha é un man a man a Pablo Mourinho e a outra un disparo onde a frontal, e son dúas mans moi boas no primeiro tempo. Pero bueno, foi un partido no que os 3 goles son no primeiro tempo e na segunda metade non pasou demasiado, así que imos velo. Tamén estivo por ali Adri, así que tamén nos pode dicir que lle pareceu espectaculares as paradas, sobre todo abaixo a que lle fai a Pablo Mourinho, que non a saquei, é brutal, la verdade é que sí, podedes velo en ti.gal. Nos aquí falando do Lemos, resulta que o equipo a seguir era o Vilariño. Cuidado que contou, esa patada na cabeza, cuidado, en fin. Sí, eu a máis... Joder, que ya pregunta, porque... Non sei se eu quería contar, pero literalmente o que dicía na pregunta era cando lle reventaron a cabeza se tiña marca aínda. Entón digo, bueno, se quere contar, que conte el, senón non lle vamos a preguntar tampouco tan explícitamente, non? Ordes Portonovo comezou o Ordes adiantándose cun gol dun raparigo que, bueno, que a semana pasada estaba na votación de mellor sub-21 da preferente norte del analista fútbol, que non é outro que Diego Enjamio, que nesta bola na frontal aí hai un despiste da zaga do Portonovo porque o mediapunta deixa pasar e saca o disparo rápido onde a frontal marca un golazo, a verdade, Diego Enjamio, o primeiro do Ordes, pero só 5 minutos despois empataría nesta acción Jesús Barbeito para o Portonovo. E despois vai chegar o golazo de Monchito despois da deixada de Timo Batkov, que esta, e golazo de Monchito, presenza, por certo, da Cantina Hooligans aí do Portonovo, mira como festexan no córner. Partido narrado por Eiron. Eirón. Pido perdón. Arón. Eirón. Esta é a polémica. Xa no segundo tempo, marchaba só Pablo Mourinho, pido perdón pola gorxa, e pide cartón vermello, ou polo menos deixarlle continuar, a falta que rematou en nada. Non sei que vos parece no chat, que lle parece a Antón, pero bueno, moi protestada esta acción por parte do Ordes, despois de, como digo, esas dúas mans que sacou Diego Dadín na primeiro tempo, que tivo máis historia que o segundo, ademais dos 3 goles, tivo dúas claras o Ordes para empatar o partido. Para min marcha só, pode ser vermella, pero... Para mí vermella, eu creo que é o último, que non che... O outro sí que é certo que ven en velocidade, pero está detrás. Non sei. E despois dá a sensación de que pode seguir Pablo Mourinho, o sea, é curioso. Bueno, pero non ten avantaxe, Sí, despois xa non ten avantaxe. Xa ten un tipo diante, claro, pero bueno. No segundo tempo unha tamén de Lezcano, que hai por aí, pero bueno, en xeral, como digo, tivo menos historia o segundo tempo que o primeiro, e o Portonovo que acabou levando o gato a auga con ese 1-2 para a volta en Baltar. Baltar decidirá, como en Ourense tantos anos, cartón amarelo ou vermello, e interpretable se vos suscribides. Anxo recupera a voz, correcto, Prime gratis. O defensa por atrás en velocidade. Home, se Tuso fala tipa, que isto non quede en silencio, macho. De primeiro de streaming, tío. De primeiro de encher horas de radio, macho. Sí, está, pero non se ha hecho do plano, entón vimos, estamos vendo todo, aña que te mutes. Sí, pero non soa, polo menos, que sería un pouco desagradable. Sí, eso é verdad. Estou morrendo, tío. Estou morrendo. Dai un trago. Que máis temos por aí? Queres ir ao Fortuna ou queres baixar máis chanzos? Vamos, paso, é que non sei, como que eu iría paso a paso, contamos, ¿no? Primeira, segunda, tal. Vale, talle. Primeira, o Celta fixo oficial o de Febas. Está, pouco máis que decir. Xogadorazo, creo que estábamos moi de acordo na súa contratación, sobre todo onde se pode sair e likes. A última nova é que o Real había de interesarse por Carlos Domínguez e pouco máis. De vacacións. Borja na selección. Depor, a ver, Febas sí, Tebas non, gustoume. gustoume. Grandes os do menú público, vamos Unión de Asados, que lle gañou o Córgomo. Agora comentamos tamén. Foi no 90, creo, no 80 ou algo así, ao final do partido. O Depor. A min, sinceramente, as invasións de campo, estou moi de acordo co que dixo Óscar Benito en directo na TVG. Paréceme que as celebracións espontáneas con Stam on the ground pois xa cheran un pouco a azufre, xa cansan. As celebracións espontáneas da xente moito mellores, sinceramente. De aí a invadir o campo unha semana despois
de ter o ascenso na man, de xa certificar o ascenso. O sea, se a invasión fose a semana pasada, cando ascendes en Riazor, vale. Pero perder contra Las Palmas e invadir o campo e ainda por riba, reventar asentos e levar un trozo de céspede, bueno, a ver, banco, porque foron anos de sufrimento e a afección non baixou do barco, pero non sei, non me ten demasiado sentido, ou seja, entendo a emoción, pero invadir o campo unha semana despois de xa ascender, non sei. Maquillando un pouco o que dixen, estou moi a prol das invasións, porque hai que normalizar todas estas cousas. Estou moi en contra de facer o tonto. Facer o tonto é que é arrancar o campo literalmente coas mans. O sea, quero dicir, que faz? Queres levarlo para casa? Non vas a levar para casa eso despois de ir a 4 camiños tal, ese céspede non vai a estar na casa, quero dicir. Eu non manco. O sea, non manco como se fixo. Pódelo facer normal, estar aí, sacar unhas fotos, ok, perfecto, festexar, pero non rebentes todo. Bueno, Punto. e despois, pois pouca historia, quero dicir, o Depor pouco máis, non? Era visto que iba a gañar a Unión Deportiva Las Palmas que se xogaba a vida. Claro. Si celebraron os goles do Las Palmas. E ademais, despois do favor que lle fixo Pejiño hai 2 semanas gañando yo a Almería, pois a ver, era visto. Foi un esperpento reventar o céspede, as porterías, bocas de rego, un anaco de rede mítico, a selección... E un anaco de rede, eu banco moito un anaco de rede porque faise no baloncesto. Se vai no baloncesto, compara unha rede de baloncesto que é minúscula, que non hai rede a repartir, con unha de fútbol que é moito máis grande. Eso obviamente sí, porque a rede pode la poñer en calquera momento. O céspede son moitos momentos e moitos cartos de aguantalo, de cuidalo, de mantelo, e sobre todo, bueno, ainda con esa na retina do ese España-Irak, que a mí personalmente dame absolutamente igual que xogue España-Irak, un partido amistoso que non interesa a ninguén, ainda que sea previo do Mundial, vamos, aquí a ninguén. Dame absolutamente igual, pero bueno, eu que sei, cabeciña, non? Máis cousas. Imos ao playoff de ascenso que lle roubaron o playoff de ascenso á segunda división, no que ten toda a pinta de que vai haber 4 filiais, o cal evidentemente reabre ese debate de liga de filiais, de se ten que haber un tope de ata onde poden subir ou non subir os filiais, pero ten pinta de que vai haber 4 filiais: madrileño, Atlético Madrileño, Madrid Castela, Villarreal B e Celta Fortuna. Xogas en Riazor, o que pasa? O xoves 4 de xuño contra Irak. A min se Antón que non me acreditan sempre. A min si Antón que non me acreditan sempre. Non entendo. Non entendí. Eu tampouco. No. Se ainda fose un España-Irán, bicho de... Eso gustame. Sí, última hora que Irán rompe ou non quere dialogar con Estados Unidos. Non quere dialogar, rompeu os diálogos, rachou os diálogos despois dun ataque. Non dicía no, despois dun ataque a... Estou sudando como un can. Vai a Beirut, ao Líbano. Alex Gesto puxo hoxe un chío de que na convocatoria de Irán para o Mundial vai un gicho nado no, pero formado, crecido en Guillarei como é Denis Eckert na convocatoria de Irán. Para mí é o máis random que lin esta semana, sen dúbida, pero bueno. E o de Tim Payne? O de Tim Payne? Payne hai anos que non uso. Pero non... Houve un streaming argentino esta semana que quería facer famoso ao xogador máis descoñecido do Mundial. E foi a Nova Zelanda, Tim Payne, tiña, creo que 5.000 seguidores, publicou nas súas redes, e Tim Payne, señores e señoras, ten a esta hora do luns 11 da noite 4.100.000 seguidores. Espectacular, é a historia da semana, sen dúbida. Tim Payne. Piedras dixo... Veremos un partido de Nova Zelanda neste humilde... Veña, verémolo. Última hora, o Gasoil a 1.49, dixo Skullmart. Don Denis Eckert, bo amigo e top, dixo Piedras. Tim Paint e Jatalim dixo, pero dicían que estaba tan malo o céspede que era dúbida xogar os xoves en Riazor. Sabedes algo do tema? Teñen que ir os técnicos da Real Federación Española de Fútbol van coser o céspede, o Depor fixo un comunicado aí dicindo que hai que ter un pouco máis de civismo. O céspede a man, Sí, coser o céspede. Non ten que ser fácil, non sei que ter claro, fácil. Se falas con seseo e coces algo, tamén coses. Sí, o partido que imos ver probablemente sexa un Nova Zelanda-Irán, partidazo. Vale, derbi galego. Grupo F. Tamén hai Tim Payne. Contarán os do Inditex. Piedras, fainos aí un resumo de como bicho Celta Fortuna, que co gol de Antañón pois saca un resultado positivísimo para a volta. Que tal a compañía? Que tal a compañía tamén. Está a afección do Depor
preñada para xogar en primeira división. Con esta afección igual pechan o campo cada partido que gañen por épica. Equipo grande. A outra vez no engadido, golazo de Antañón, pero para min Europa, polo menos no físico, foi superior. Non sei o de Ángel Arcos aí, que curioso que quedara fora da convocatoria, pero é o filial que mellor compite de que eu teño uso de razón, di Piedras. Sí, a ver. Bueno, dito isto, eu non deixaría ascender nin o Celta Fortuna, nin o Castilla, nin o Atlético de Madrid B, nin o Villarreal B. Xa dixen, nin a Real Sociedade B en segunda división. Eu tampouco, Está moi pero ben. bueno, ese é outro debate, Pero... ese é outro debate. Viche a enganchada de Mundo Celeste con Grádame Pro, o gol sin bar, non sei cal foi. Que subiu a captura dos 4 filiais sí. Probablemente na segunda volta e dixo, oye, un pouco de respeto e bloqueou uno. Roberto, me viches 6 títulos do Depor? Penso igual menos comeu. Bueno, no, a ver, que... A ver, te imagina que pero a ver, segunda, o sea, estou de acordo, pero si eres do Celta ou do Villarreal, levas toda a tempada como Piedras e Lucas cubrindo. Bueno, pero cubrindo o Celta Fortuna, sí. Con Freddy, non sei que, os rapaces que pois home, agora chegados obviamente, hasta aquí, pero eso é moi gratificante. Moi gratificante porque estes tipos, que son os mellores, esta semana estiveron na futeza con Freddy, e sacaron esa entrevista. Joder, é moi gratificante. Para min foi... Eu onte vin o mellor momento da tempada. Non teño arraigo a Ourense que teñen eles ao Celta e ao Celta Fortuna, por exemplo. E obviamente ten que ser a hostia. Dito isto, xa está. Xa está. É que te imagina que sea Celta Fortuna, Atlético Madrileño, Real Madrid Castela, Villarreal B, as finais para ascender a segunda división. Pois xa que hai, ten que cambiar as normas. Pois poño o mundial e xa está. Pois sí, a verdade que é un pouco descafeinado. Falando de Ourense, que animalada, tío. Que pasada. Líalle antes un chío a Rubén Dorado que dixo como que hai pouca xente no fútbol galego que non se alegre pola Unión Deportiva Ourense. Estou moi de acordo, o sea, creo que é das historias máis bancables do fútbol galego nas últimas décadas, sen dúbida, o sea, dende 2014 tantos ascensos, da preferente moitos a primeira federación, inagardado completamente, máis despois dese inicio, xa meterse en playoff era completamente histórico, acabar ascendendo, non sei, unha das historias do... Iba a decir a temporada, ¿no? Eso sin dúbida, unha das historias dende que empezou un Fica coa bola. Tremendo. Sí. A Unión Deportiva Ourense é o clube que mellor cae de Galicia, pode ser. Tamén por méritos propios, quero dicir, tamén porque, pois, por exemplo, que pedía Madia Levo de que os equipos e as administracións se puxeran de lado do Unión Deportiva Ourense despois dese cambio de norma da ida e da volta. Tamén porque Ourense, a través de dous magníficos responsables de prensa e seguramente máis xente que traballa nese club, cada vez que hai algo en contra dun equipo galego ou cada vez que pasa algo con un equipo galego, aí están, dando callo. Entón é normal que as aficións pois lle coñan cariño, máis alá de que o fútbol popular sempre vende, evidentemente. Unha historia, continuar o legado do CD Ourense, chama moito, non? É bancable sí. Facilmente. Moito, pero sí, probablemente sexa a historia de Figo Gabola, a verdad. Sí, por... Bueno... Polo cariño mutuo, porque inauguraxelo ti en Atios. No, en Meis. En Meis, perdón. Meis. Xa está, xa non podo ir mañá. A cabra de Champi agora en Primeira Federación. A cabra Champi e a cadela de Gabi Sanín e Champi, que eu confundín con unha cabra. Cada vez que vexo o GIF digo, en que momento pensei que era unha cabra, o sea, é tremendo, é tremendo. E mañá, Antón, non tivemos a ningún prota, porque mañá Antón vai estar na festa da Unión Deportiva Ourense, así que ali, pois xa falará e catará a resaca que teñan os protagonistas da Unión Deportiva Ourense. Sí, eso, porque estive ti en Meis, porque, bueno, estivemos, tío, no primeiro playoff de ascenso contra a Arousa, que queda eliminado, verdad? Sí. Eu, no segundo, que pasa cun gol de Labrada na prórroga que narrei eu. O primeiro foi co Gran Peña, non? Con esa man de Yu, coido. No, pero eso é o ano anterior. Eso pasa contra a Arousa, que é eliminado contra a Gran Peña no segundo ano. O ano anterior, que é eliminado contra a Arousa, estabas ti, no partido de ida, con Carlos e con Ángel. Polo de ano pasado, que vivimos o ascenso aquí, o día seguinte entraron todos mamaos perdidos dende o bar facendo historia. Bueno, porque este ano, por sorte, cada domingo estive en Ourense, entón... Fuche la voz da Unión Deportiva Ourense! Parabéns pola narración, salvo que hai que recoñecer aquí, xa que estamos destapando, que o cortou no vídeo da narración,
No, dixo, non o cortei. dixo, Hugo Busto, Hugo Busto. Non o cortei. Pero é o que hai. Por certo, honra tamén a Rodrigo Pérez Pardo que o narrou pa tele e tamén, polo que me consta, moi ben, e ademais lembrándose de xente que estivo nesa directiva, nesa xente que non quería deixar morrer o sentimento de pertenza polo C de Ourense, xa na plataforma para non deixarlo morrer, cando finalmente morre porque o deixan morrer, pois tamén como Xorxe Paz, como outra moita xente que estivo nesa directiva primeira en terceira regional, pois tamén lembrándose nome por nome, Rodrigo, así que honra para él. E xa está, non? E mañá máis. Mañá máis festa. Iremos, estarei toda a tarde, que é a 6, así que... Só non lle perdoo aquel día que dixo que afortunadamente non marcou Ourense. Tive que narrar eu hoxe o gol de Busto. Vai a responsabilidade en diferido. Loita de narradores Antón Vieites versus Marcos Piedras. Por que tive que narrar Piedras o gol de Busto? Random, Marcos Piedras é un fenómeno. Home, claro. Que máis? Temos máis cousas? Sí, cámbiame de tema porque estou a punto de soltar unha barbaridade sobre... Sobre? Da igual. Marcos Piedra é un fenómeno, hai outra xente neste mundo que, así que tira adiante. Bueno, xa está, home, no. Buen rollo, cordialidade. Vou barrer pa casa. Mira este gicho. Que non deixa de facer historia, tío. Eu que quería que volvese pa Galicia, pero nada, vai quedar un poquinho máis en Polonia. Don Miki Villar, que ascendeu co... A ver se digo ben. Viechista Cracovia. Pero tes o caso deste clube? Viechista Krakow. Como? Tes o caso? Tes o caso ou non tes o caso? Porque se falas da Unión Deportiva Ourense, o do Viechisca, Sí. O do Viechisca, 2020-2021, ascende de cuarta categoría. 2021-2022. Nese ano que ascenden a cuarta categoría xa querían a Miki. Ascenden a terceira categoría. 2022-2023, permanencia na terceira categoría. 2023-2024, ascenden a segunda. 2024-2025, ascenden a terceira. Que non sei, están polaco, non entendo nada. 2024-2025 ascenden a segunda. 2025-2026 ascenden a primeira. O sea, son... claro, que empecé... Párate, que me... Bueno, non sei, tío, que ascenden de cuarta a primeira en 5 anos. É unha barbaridade. Unha animalada. E ademais asistindo tamén Miki Villar, que dende que chegou a Polonia pois leva 2 títulos, bueno, agora este ascenso tamén de novo na extra clase, así que pois haberá que aturar un chisquiño máis en Polonia, lonxe de Galicia. Volvemos, Volvemos a Cracovia. Haberá que ir. Mellor que Bialystok, non? Onde estaba antes, que era un poblín aí. Bueno, podías cruzar un pouco a fronteira, a ver se chegas a meter aí. Gústame pensar que Antonio Hidalgo aprendeu a facer o berro racial que fai agora de... Como é? Bum. Imitando os xareiros do Llaga contra o Betis. Esto que granilla aquel. Parabéns, Miki, parabéns. Claro que sí, fenómeno. Grazas, por tanto. Díxenlle que me afeitaría se ascendía, por iso hoxe veño sen barba. Bueno, sen tanta barba que me chejaba ata aquí. Ahora parece que me falta un anaco da cara, tío. Pero bueno, aí estamos. Entraba ben un geogueser dende Polonia. Eres un viechista. Que pasou para a súa axencia? Para a axencia de representación. Vale. Moi ben. Sí, señor, Piedras, sí, señor. Mais Celta Fortuna en Deportivo Ourense, Miki Villar, playoffs a preferente. Sporting Carballiño 1, Marín 2. Por certo, dende o Sporting Carballiño sacaron un comunicado oficial porque parte da súa afección, por chamarles de alguna forma, pois case zosca ou zoscou, non sei. Hoxe estivo Jacobo Millán Nasser, por exemplo, dicindo facía moito calor, entón a cantina estaba ben, entón a xente bebeu moito, despois pois pasou o que pasou. Pero gañou o Marín 1-2 con goles de Javi Pazos e Arán Pazos. Arán, recén chegado do Boiro, pois xa marcou un gol importante na Uceira. Eses incidentes lamentables no final do partido que xa condenou o propio Sporting Carballiño. Unión de Asados 1, Córgobo de Vilamartín 0, que dicía antes Adri, coido que foi. Calo 1, Monterroso 0, Ribadeo 1, Gondomar 1, Galicia Mugardos 1, Club do Mar 1 e Xuvenil de Ponteareas 2, Sporting Meicende 0. Estas son, lembrade, as idas das eliminatorias de ascenso semifinais, non, Antón? Sí. Semifinais de ascenso a
preferente. Precisamente do último encontro, en Pardella, Xuvenil de Ponteareas 2, Sporting Vicente 0, un dos xogadores máis destacados e salientables do grupo número 6, non? 6 da primeira Futsal do Xuvenil de Ponteareas. Candiño, mandounos este gol, o primeiro, que lle pon un caramelo a Gorka Dávila, non o sei, careando o porteiro, dixe, mete a ti, que a min dame risa. Este é o primeiro gol do partido no minuto 6. Gañoulle 2-0 o Meicende, o Xuvenil de Ponteareas, que é claro candidato ao ascenso. Canea o porteiro Cándido e marca Gork. Queda todo moi aberto, o máis decidido, o único con 2 goles de vantaxe o Xuvenil de Ponteareas, despois de que no minuto 85 pois a quedar ese segundo tanto que foi en propia porta do Meicende, pero o resto está todo moi aberto para as voltas e veremos o que acontece. Está moi guai estas semifinais, a ida buscando ascenso a preferente, buscando ser equipo de 11 galego. Dixo Jatal, ou non, a vendeira tempada. Dixo Catalín que é lamentable o do Marín fichando a xente con moitos cartos pro playoff, que este permitido de vergonzoso e adultera as ligas e competicións. A ver, neste caso está permitido porque feita a lei, feita a trampa. Hai lesións de longa duración no Marín, entón por eso aproveitan esas fichas para poder incorporar. Entendo que unha norma que está feita coa mellor das intencións, non? Se te lesiona un tipo de gravidade, pois poder inscribir é maravilloso para os clubs. Entendo que se tes o músculo económico para poder firmar no verán a Churre, a Javi Pazos, a Jacobo, a Alex Rey, a non sei que, e agora, antes do playoff, firmas a Antón de Vicente e a Arán Pazos, pois home, entendo que haxa xente que diga, non? Sí. Tremendo. O sea, dos filiais, sí, bueno, filiais en primeira federación. Plus de motivación para o rival. Son o Sporting Carballiño saio a reventar, a comerme as tibias, vamos. É o que hai, pero dentro da legalidade deportiva sempre, por suposto. Igual querías facer a Águilas, ¿no? Que temos que felicitar a Cristian Martínez e a Fer Martínez, que ascenderon a primeira federación. Fer Martínez e Johan Terranova tamén, ex do fútbol galego, que tamén está nese equipo, aínda que a afección do Águilas cucurrucu. E Fer Martínez ademais tirou o quinto penalti. Eu non me podo quedar calado porque ti te muteas no directo, pero eu escoito, sabes? Entón... E que non me podo mutear en Discord e a vez mutearme no directo, se non facío. Como bicho lemos Negreira, é remontada na volta. Martín Negreira, dixo. Tocaron os xogadores de segunda ref incluso. Algo dixeron por aí. Mira, volveron os do Negreira, Jatalín, tanto que decía. O Anxo chega sen voz ao final da tempada. Foi o primeiro, pásame todos os anos, cada vez que sai o primeiro rayo de sol de verán, que vas ti moi emocionado, sacas as bermudas do armario, poste na praia, non sei que tal, o primeiro sol de verán sempre me resfría. E teño unha sinusite criminal, o sea, teño mocos ata no DNI. Xa vin moitas cousas do Negreira, sí. Vin o resumo de Tibi, teredes opcións con 1-0, vai moi aberta e será unha volta dura, pero teredes opcións seguro. No, dicíao porque Jatalín dixo que dende que entrou aquí Dani Méndez, ¿no? Pola polémica aquela do Negreira Lalín, que os do Negreira non volveran o chat de Fica coa bola, pero aquí está. Volveron despois do gol ese contra o Arzúa. Skulmar ten cada saída moi boa, estáse volvendo MVP tamén deste chat, Está igualando aí a Madialevo e Jatalín. Eu non teño nada máis, eu acabei. E, bueno, pero contamos rapidamente. Primeiro, eliminatorias de segunda Futsal, que tamén foron a ida das semifinais esta fin de semana. Naraío 1, Agrón Barcala 1. Perdón, todo aberto para... Skulmar te estáse jatalizando. Naraío 1, Agrón Barcala 1, todo aberto para a volta. Venceu o Baio por 2-1 ao San Sadurniño, remontando o partido. Xuventude de Orneda Cedo, Guitiriz 0. O Pino 2, Lemos B 1. Estou en contra dos filiais en primeira ref. Tamén estou en segunda Futsal. O máis decidido, Atlético Castros 3, Rodeiro 0. E tamén sen goles, Suevos 0, Sallas 0. Isto na zona norte, tamén hai zona sur. Hai dous partidos, hai dúas eliminatorias, ou seja, 4 partidos, 2 finalistas, non? Romaio 1, Piñeira Seca 1, Gondomar 1, Soutomaior 2, San Miguel 5, Pontarnelas 1 e Pabellón Ourense 0, Colexio Gar 1. E tamén tocar rapidamente o da primeira galega feminina. Diseche Gondomar? Sí.
Será o B. No. Pois se o Gondomar está aquí, Ribadeo 1, Gondomar 1. E que outro, Gondomar Fútbol base. Este é o Gondomar C. Pois hai que decir as siglas, non? Vale, se hai que decir as siglas, pues nada. Pues Salamanca CFUDS. Claro, efectivamente. Metendo caña un filial de segunda regional. E despois nas stories, parabéns Solalín B, pero ese foi por intereses. Boas noites, chego tarde. Dani, que che Tarde, pareceu o partido do teu Atios ali no Monte? Contanos. Imos a pechar o chiringo, imagínate. Primeira división galega femenina, o Educación de Fútbol Femenino Rosalía, que venceu 1-0 a Sociedade Deportiva Antas, clasificada para playoff como segundo clasificado, clasificadas para segunda posición, playoff, segundas contra terceiras. Rosalía, Atlético San Pedro, que estiveche ti no día final da Copa da Coruña, que lle eche sorte, pois a ver que pasa nese playoff buscando o ascenso. Esas dúas, sae unha ascendida a terceira Federación Femenina. Tiritas 54, a Copa tan negreira, se queredes vir sacar unha foto con ela, falade comigo. Boísimo, boísimo. Non entrou o gol nin de coña, pero que remonta igual ao Negreira, vamos, sábeo Xesucristo. Polo menos eu teño bastante claro. Partido moi disputado, puido caer de calquera lado, di Dani sobre ese Santirso 2 Atios 0 que vimos antes. Estamos gafados, ata se lesionou Guille Defran. Ostras, non sabía nada. Lástima, porque vai ser a súa derradeira aventura, semella, no fútbol por motivos de traballo. Estaba vendo aquí un comunicado das Pontes sobre un torneo de convivencia levine en Cedeira, que se liou bastante. Pouco máis. Pois hai que cambiar o nome ao torneo. Sí, é verdade que sí. Por facer un poquinho de... O sea, non temos... Eu polo menos non teño información, pero simplemente vou lembrar as historias que fomos subindo hoxe no Instagram. Fran Justo vai ser novo adestrador do Alcorcón. Comunicado oficial do Sigüeiro sobre que José Daniel Viqueira Gómez vai asumir de forma inmediata despois do devandito proceso as funcións de presidente do Sigüeiro. E xa contou Antón hai 2 semanas ou a semana pasada que o máis... Todo apunta a que non vai continuar ese convenio coa S de Compostela de filialidade, correcto? Non se molla? No, que non vai a continuar, sí. Ah, vale. 4 centros lesionados temos, hai que admitir que en retranca no chat de Caña Negreira, correcto. Quédame máis cerca la Lín, pero domingo remontaremos. Feba xa é celeste, Diego Petit despídese do Viveiro, ademais un texto emocionante sobre esas 2 tempadas e media no Viveiro. Juan Pavarros queda en Barraña, Juan Rodríguez renovado co Racing Vilalbés despois do temporadón. Santomé tamén renovado co equipo da Madalena. No Puebla renovaron Sieira e Fidalgo. Antón subiu unha historia ben guapa anunciando 11 galego. E primeira fichaxe do Boiro, Mateo Lago, procedente do Vilalonga. Primeira fichaxe dos de José Tizón. E tamén o Montañeiros, grazas a Skulmar que nos avisou, firmou a un central chamado Chucas. Bueno, alcumado Chucas. Bo central. Pouco máis, non? Mañá vai a ser oficial o de Javi Vázquez no Racing Club Ferrol. Como adiantou, hai 4 días Elba de la Barrera. 4 días Elba de la Barrera, vale? Hai 4 días, vale? Adiantou no Elba de la Barrera, a voz de Galicia. Bueno, se fose Frebas xogarían no Asados. Tiritas dixo, bueno, de Frebas o Asados rizar o rizo. Ali esperan os barandillas do Lemos. 120 persoas coatios no campo do Monte, brutal, a verdad que sí, de recoñecer. Fran Justo Alcorcón, sí, xa dixemos. Moita sorte para Fran e para o seu equipo. Para Millán e para toda esta xente boa que adoita ir con Fran. A verdade que non sei se vai o corpo técnico habitual, pero adoita ir. Javi Rey, pois mira, el va o que di nesa noticia que di Antón hai 4 días e que eran os Javis do Racing, que estaban entre os dous e finalmente apunta a Javi Vázquez. Tamén me gustou moito con Langreo. Hai 2 anos no grupo primeiro da segunda federación. Logo esta tempada no Alxeciras. Todo apunta que mañá, insisto, mañá vai ser anunciado co Racing. Ollo, que temos aí información. Martín Negreira di haberá algún fichaxe para o playoff no Negreira. Javi Rey veremos que fai. Para os dos ultras, dis. Vale. Nos ultras da barandilla, vale. Filo que a bola e teco a chete cales irmáns, por suposto. Hai que facer algo xuntos. Díxome que fixo 2 reels. Ele seguro que abren chiringo co mundial todos os días, Home, claro.
Pero es que esta xente está en directo, están a esto de facer un extensible, macho. Que conviden un día ao mundo mundial, joder, narrámoslo aquí en Amor Sí, Compañía. vamos a Batcueva aí un día, cando queiran, joder. Facemos aí un directo conxunto, o que sexa. Bueno, no que nos, A mismo tío. que nos chupan todos los viewers. Antón Vieites, invitado para ver un Irán-Birmania. Bo partido. Ia decir algo, xa non me acordo. Que fixo dous reels moi vos, 2 ou 3, sobre a Unión Deportiva Ourense, a historia da Unión Deportiva Ourense e tal. Jesús Figueroa, I am Jesús Figueroa, creo que é a súa conta de Instagram. Pois que nos dixo que había que facer algo aí xuntos, unha colaboración figa coa bola, que lle gustaba moito o noso contido. Así que haberá que facer algo. E xa está. Bueno, el tema de mercado está bonito. Algo parado, pero bonito. Acaba de decir, hai 10 segundos. Bueno, de mercado non vou dicir nada porque hai moito show, bla, bla, bla. En fin. Algo parado, pero bonito. 10 días para que comience el mundial. 10 días, Sí. Tic-tac. Tic-tac. Pero en 10 ese é o do segundos Estradense, armouse. sí, correcto, non é do Estradense. Pero en 10 segundos armouse como... Digo agora. Como con Estados Unidos allá. Digo agora non me ven. Pero sigue falando, non? De que falo? Eu que sei. Mañá en Ourense, que vou a estar. Saudade aí todos os que estedes. Vin un e tal Rafa Mella no Santirso. É o mesmo que xogou no Racing. Sí, correcto. Sí. E no Arenteiro. Compos. Marcou o primeiro gol. Quen mo dixo é Jesús Prieto, home. Jesús Prieto Deportes, home. Jesús Prieto Deportes. Prieto Deportes, sí, columnista en la región, home. Que dixen Jesús Figueroa. Pido perdón. Bueno, gracias a toda a xente que nos mandou vídeos de Cuenca. Correcto. Fixemos un reel gracias a esa xente. Fixemos un reel tamén do Arteixo Compos como puiden, porque foi narración prácticamente íntegra, entón non pude sacar o móvil prácticamente que para nada. Eso, mañá vémonos en Ourense, o domingo vémonos en San Lázaro. Pouco máis. Pois ala, con isto é un biscoito chamamos ya un Vou jato botar gasolina. no regueiriño. Mañá para ir a Ourense, teño que dar gasolina para Ourense. Xa empezamos o ritual de sempre. Eu querendo despedir e entón vai sacar aquí 50 temas máis. Digo que biscoito é como le chamamos a un gato que hai por aquí polo regueiriño, que a ver se ven alguén a adoptalo. Biscoito, sabes por qué, no? Porque vai un pouco así pola vida. Está barata a gasolina, véñanse balaídos. En Balaído repites compañía, creo. Bueno, creo que confirmo. Xa, Anxo ten poucas ganas de traballar. A ver, Dani, ti chegache cando levábamos hora e media aquí, que xa fixemos todo o que tiñamos que facer. Se queres volvo pinchar o resumo do Santirso Atios, pero non creo que queras volver a ver. Seuino, meu amigo Andrés, aí está. Boa lateral, Seica, pola Boavila, non? Polo? Pola Boavila, boa lateral. Ese sorriso que aclamo, moi ben. Non teño información sobre iso. Non teño información. Equivocácheste, no, o sea, digocho de verdade. Novo fica A bolando. mensaxe esa que mandaron polo grupo non ten que ver unha cousa, non hai correlación entre as dúas mensaxes. Non hai correlación. No. Moitos adestradores renovados na terceira, por certo. A la maioría. Sí. Unha nova conta de Instagram chamada Luis Carro Entrenador subiu unha foto hoxe na illa. Que Sí, curioso. ademais pon adestrador Céltica tempada 26-27, así que está renovado. Que Luis Carro. pasará? Está renovado Luis Carro, está renovado Juan Rodríguez, de Racing Club Vilalbés, José Tizón Oboiro. Bueno, Podes dicir que hai 12 agardando a que pasa co Compos para decidir o seu futuro. hai un da preferente. En mínimo 2 da terceira agardando que pasa co Compos. Están así. Onte estaban Agora- a ponto dos brazos así. Que pasa co Sí, Compos? sí. E que pasa co Compos? Que pasará co Compos? Que pasará co Compos? Que pasa con Secho? Dixo Jatalín. Marca o segundo Adri Otero, primeira mensaxe que nos chega ao Twitter, mensaxe de Jatalín. Chega Secho a volta, hai que ser cadelo, tío. Hai que ser cadelo. Como a do Leganés, como a do Leganés, Hai como a do que ser Leganés. cadelo. Era Hombre, fora, Compos realmente- era fora de realmente xogo quedou o gol do justo. Mirandés ou non? O centro ese de Hugo Novoe leva música, tío. Non me fora de xogo. O Compos perde o partido, pero mereceu perder o partido por máis goles, É unha cousa tremenda. Quen vai a ser Rihanna? Pois eu non o sei, porque non teño nin idea de quen podía ser Rihanna, sinceramente.
Eu tampouco. Eu que imagino que buscarán unha extra lógicamente da zona, porque Sarria está en Casa Dios, pero... Sabes que é molaba ni en idea. Sarria? Nin de coña, pero molaba un bis de Jorge Cuesta. No. Que fichen Alberto López, dixo Schoolmart. Quiero decir, Jorge Cuesta está en Vigo, de Vigo a Sarria, para eso é que adestra en Portugal. Xa o fixo unha vez. Sí, a fixo unha vez, pero cando volveu do China, que non é o mesmo. Contouno aquí, nun repaso de actualidade, Sí, tal sí. día como a hoxe. Jorge Cuesta só a algún lado. Jorge Cuesta sona en varios equipos. Bueno, xa está, que te quentas, veña, que te quentas. Marchamos, veña, vémonos. Como? No, pues xa contamos que Jorge Cuesta sona no Compos e que en caso de ascenso ten pinta de que pode estar ao Compos. A ver que pasa con Borja na Unión Deportiva Ourense. Porque veremos que se pode deixar un banquiño valeiro aí a Unión Deportiva Ourense se é que Borja marcha finalmente. A ver que pasa na Arousa tamén, a ver que pode pasar aí na Hai Arousa. run, non? Hai run, Hai run, non? Run incomprendido pola miña parte. Para mí pero tamén, pero hai run. Hai run. Ves, es que te estás animando. Arousa está parado, literalmente, Arousa está parado, esa é a sorpresa, non? Está un pouco parado, está facendo a Pontevedra do ano pasado de ir con calma. A ver, se lle moi ben o Pontevedra. Sí. Renovará. Tens que facer especial mercado. No especial mercado especial mercado que fagan outros. Nós, xa o dixo Anxo unha vez. Mar, tío, tienes un odio que hai que sacarlo de dentro, non pode ser, xa está, xa está. Dixo Anxo unha vez que o especial mercado que podíamos facer en tal caso, pero lógicamente en agosto non vai querer nin de coña, era comentar os cadros de xogadores en directo nun día, falando ademais do mercado, a golpe de 31 de agosto e tal, pero bueno, cando chega ali, nin van a estar feitos, nin vamos a querer facer streaming coa calor que fai, estas cousas. Buah, estou suando como un can. A quen lle teño que ir tirar das orellas, Antón? Especial feira en lugar de mercado. Ti dime, meu rei, o da denuncia de Pontevedra en que vai quedar? Dixo hoxe, houbo rol de prensa de Lupe, ben apuntado, Jatalín, porque como Antón non quere despedir, pois habrá que sacar algún tema para falar. Se non é falar por falar, falar non ten cancelas. Biche cantos son capaz de fiar moitas frases feitas que non teñen ningún tipo de valor argumental. Comparecencia de Lupe, dixo que hai que ver o drenaxe, que non está claro que se vai a facer. Dixo que renovan con capa 2 anos máis de equipación. Dixo que o adestrador hai conversas, pero na parte final. Dixo algo así como que xa sabedes o que hai, en plan que xa que no tellao. Dixo tranquilo. Claro, presi, tranquilo. Que máis? Dixo que van continuar na defensa do seu dereito da súa honra pola vía judicial, porque a outra vía xa non se pode tal. Así que van continuar. Sí, bueno, pero que básicamente que sabe, tamén dixo que sabe que non lle van a dar ascenso, lógicamente, pero que bueno, que a ver se literalmente dixo a ver se rascamos algo. Bueno, que lle unha indemnización polo que pasou e listo. A Rubén fixeron unha bonita presentación ano pasado. Sabes que me apetece? Tirarnos a tripla que nos tiramos ano pasado dicindo o candidato perfecto para o banco do Pontevedra sería Rubén Domínguez. Unha semana despois, Rubén Domínguez anunciado polo Pontevedra, todo o mundo. Podese contar o que pasou ese día? Non sei, non me acordo o que pasou ese día, entón non sei se dicirche que sí, a verdad. O que pasou despois de poñer ese chío. O que pasou antes de poñer ese chío. Tendo o chío escrito, fomos a pedir permiso. En plan de, oye, Rubén, que podemos poñer esto, en plan de, ¿sabes? En plan de, non estamos dicindo que vayas a fichar ni nada, nin queremos meter presión ni nada, simplemente que nos collería moi ben, tal, e así, non sei que. Chamada de Rubén Domínguez. Non te lo vas a creer. Chamou o Pontevedra esta mañá. Pero esa historia nunca contamos. O sea, eso era segredo de sumario. Non se podía saber eso. Por 2, dixo Roberto. Creo que xa está, non? Foi un bo directo. Estás botando a xente fora. Sí, marchamos. Vémonos mañá en Ourense, o domingo no Verbo que te de San Lázaro. Estes son os chismes que nos molan. No, si xa sei que a ti che gusta a farándula de carallo. O contrario, dixo Media Levo.
No, pois a traer non estamos atraendo moito, que están caendo os viewers en picados, Polo que sexa a Por eso, xente, teño que buscar... as nosas mierdas non lle fan graza a nadie. Pouco Hai que engage. premiar O barro, ¿no? A quen queda aquí Os que con están Nasco, aquí. claro. Claro, contando estas cousas. Claro. Chucas. E quen firma no Lugo? Dixo Skullmart se sabías algo de Iago Iglesias. Cando ides de vacacións, dixo Jatalín. Pois por min mañá, pero Antón quere facer 4 director máis ou non sei que dixo, xa está enfermo da cabeza. Xa está ben, xa está ben. No, 4 no, que 4, que dis? 3. Quedan 8, 15 e 22. 3 luns. O 22 é cando acaban todas as competicións. O 22 quero ir co Arteixo ou co Compos, co que pase, a Cataluña. Pero A ver ten se cuidado, non perda o avión. A Barcelona. Eu quero ir. Entón, bueno, cun día. Pero a ver que pasa. E xa, non? Ahora sí, non? Sí, xa. Domingo vémonos no García Calvo, dixo Tirita 54. Casi o perdo e onte. Pero dende Barcelona. Festa no Sutton xa dixo Lamas. Pois xa está, pois festa entón. Vémonos! No vindeiro vídeo directo. De Fica coa bola. Grazas, rapazas por estar aí un día máis aturándonos esos mellores. E como molades, me cago en tal. Queremos vos. Chao. Forza! Cuidado, Lalín.